derecha. Y ahora con todo el mundo. Venga, vamos a saludar a los vecinos. Saludamos a los vecinos. ¡Atención! ¡Pasodoble! ¡Pasodoble! ¿Cómo sale pasodoble? Bueno, Carlos, contanos que traes aquí hoxe. Pois bueno, traemos mel de Navia de Suarna, unha mel ademais que está feita nunha construcción tradicional nun curtín ou albariza que leva centos de anos no territorio e que se utilizaba para protexer as colmenas do oso. Consideramos que é un elemento tradicional que hai que manter e por eso as nosas abellas viven ali e fan este mel tan maravilloso que este ano todavía non sabemos o resultado, pero creemos que vai ser mel de castiñeiro. Lo que estamos intentando hacer es un concurso comarcal de mieles. Ajá. Para intentar que la gente cuide cada vez más lo que está haciendo y de qué manera lo están haciendo. Ajá. Que nos sirva también para conocer las mieles que tenemos aquí, para aprender a diferenciarlas de otras y a la vez para evaluarlas y que la gente quiera cada vez hacer mejor las cosas y eso al final redunda en que cada vez en la montaña de Lugo se hagan mejores las mieles y se hagan de manera más, vamos a decir, más redonda, ¿no? más perfecta, ¿no? Entonces lo que hicimos ayer fue una preselección entre los 14 apicultores y apicultoras que se quisieron presentar y entre 20 personas que asistimos ayer a una jornada de formación técnica de cómo aprender a catar y a degustar mieles, seleccionamos las 6 finalistas y hoy hicimos con una chica que es cocinera, con Raquel, con otra chica que es apicultora aficionada que no concursaba y conmigo que soy apicultor profesional, la cata final entre esas 6 finalistas para dar un pequeño premio al primero y al segundo a modo de, bueno, símbolo de mejor miel de la montaña de Lugo de este año. Ahí estamos, muy bien. O Pasaporte Gastronómico é unha iniciativa para promocionar as festas gastronómicas da zona do seu destino en Terras de Burón. Entón, agora estamos na Feira do Mel de Baleira, as seguintes citas serán BCRA, entón as persoas poden selar o seu pasaporte, registrarse, activalo e ganar diferentes premios, lotes de produtos da zona. Mel de Souto do Porbo de Cervantes. De Cervantes, ajá. E fai moito que faz mel? Estuve toda a vida, Toda a vida. desde que tiña 12 anos ou 14, me gustaba pelear con ella. Bueno, que ten de especial esta en concreto? Esta é de montaña de brezo, castaño, mil flores. Mela Ruta Primitiva. Temos as colmeas aquí na zona do Camiño Primitivo, na parroquia da Fontaneira, en Vilar do Sal. É unha tradición familiar e fai uns 10 anos empecé eu aquí co tema de producir e vender o sello certificado a tendas e por aí. É un pouquiño máis clariña, a súa composición principal é basada no castiñeiro, non é tan oscura como a que se vende de carqueixa, brezo, pero ten un sabor un pouquiño máis suave. Desde logo é algo que se está perdendo e que creemos que ten unhas propiedades moi interesantes. Todos andan aquí unhas castañillas para ter castañas quentes, para esta xente con frío que fai un pouquinho de frío. Estamos impares. Necesitamos unha colaboración. Unha sola. Vale maná tamén. Como rica. Vamos a la... Vender mel. Vender mel? Claro. Vale, canto fai que faz mel? Quanto fai? Pois unhos 3 anos, 3 anos. Mel de coro. Mel de Eu coro. chamo Tania, pero... Ah, vale, o sea, tú eres Tania de mel de coro. Eso E de é. onde sodes? De coro de Rao, Navia de Suarna. Pero, bueno, digo, é de brezo a castañeiro. É o que máis ten. Vale, por eso ten o parece así oscura. Ajá. E, bueno, dicen que o mel oscura é o mellor. Trago por aí uns chorizos de embutidos de caza, de ciervo, de jabalí, uns queixinhos daqui do país, de Villalba, un pouco de mel de Asturias, Ajá. un pouquinho de licores para que quenten o corpo, porque senón... Hola, eu son Sara, de Artesanía en Xévere, e fago pois cousiñas de madeira. Levamos facendo isto dende 2015, oficialmente dende que comezou a pandemia, e iso. Facemos un pouquiño de todo, personalizados, carteles, altofalantes, un pouco de todo. Caracol, col, col, caracol, col, col, caracol, col, col, caracol, col, col.
teño algo de todo. Pero isto todo falo tú? Todo fago eu. Madeira? Todo madeira. E logo tratas de vendelo, non? E trato de vendelo tamén. Bueno, traigo produtos caseros de excedentes de producción, que é un proxecto que estamos levando a cabo a través do GDR de Ancares e Terras de Burón. E bueno, intentamos poder vender os produtos caseros a casas rurales, restaurantes da zona e que se consuman o produto daqui. Casa Príncipe. Fai moito que faz mel, ou? Bueno, na casa fixose de toda a vida, para autoconsumo. Somos de Navia de Suárez. É unha mel, a floración máis importante que temos é a uz e o castaño. E dependendo da zona onde está recollida, sube un pouco o porcentaje dun ou de outro. Este ano salimos, bueno, leva uns anos salimos, en dous pormenares sale de castaño, máis floral, maior porcentaje de castaño, aunque eses dous son moi diferentes. Por as outras flores que o acompañan son diferentes, entón hai matices diferentes. E despois temos un que nos sale como monofloral de uz, que é a que máis gusta. E logo que tes aquí? Temos licores de todos os tipos, desde café, ervas, de froitas, café picante, café descafeinado. Somos unha cooperativa da zona de Valdeorras que facemos os licores como se facían na nosa zona de toda a vida. Bueno, Manolo, contanos, que faz hoxe aquí? Pois hoxe aquí estamos a ver se vendemos algo de mel, que é multifloral de montaña. De onde eres? Dos Ancares, de Navia de Suárez. Da montaña de Navia de Suárez. Bueno, tú crees que a mel rejuvenece? Se tomo algo de mel... Se tomas algo de mel, vas te volver... Más dulce. De 18 non, pero de 25 ou 26 sí. Non, habrá que probarlo. Home. Botei bastante, a ver se vais a 20 anos. Volve a repetir. Como? Que repitas outra vez. Sí. Cada cucharada quítache 5 anos. Se boto outro, quitan outros 5 anos. Efectivamente. E máis. Pero bueno, terás que opinar a Está buenísima, está moi rica. Deixademe un pouco, non acabedes, que eu teño que cantar un rato máis. Logo igual chego ali e non queda nada. Por favor, un pouquiño así, solo pa... Sí. Bueno, pois trouxen o mel da nosa cosecha aquí da zona de Córneas, o Touto de Córneas, é onde teño o colmenar. É un mel algo máis clarinco da zona de Fonsagrada e é un pouco máis suave. Entón, oi, aquí teño o meu colmenar, a foto, e aquí mel, este foi do ano pasado. Isto é mel que se vai collar como este que temos aquí, vai se poñer igual que esta. Este mel é natural de todo, non está nin quentao, nin fermentao, nin nada deso. É mel cruda, que moita xente prefiere comprala así porque sabe que non foi pasteurizada. A mel dos supermercados non se coalla, mantense igual que está esta, porque esa mel é pasteurizada. Pasa por unhas máquinas, soben a 60 grados e despois se enfrían e envásana, e así non se coalla. Pero ao quentala, esa mel perde propiedades. A ti cual che gusta máis? Que sea esta, que se poña como esta. Buenas, José, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, buenos días. Ben, a ver, contame algo do mel que trouxeches aquí hoxe á feira de Baleira. Pois mira, o mel é de Sober. De Sober? De Doade. Sober, sí. Eu son de Monforte. Pois eu tamén vivo en Monforte. Pero as colmeas teño en Doade. É mel de 1000 flores, ten bastante castaño e carrasco, sobre todo, silva. Silva, carrasco e castaño. E bueno, está moi bon. Ui, son levo máis de 40 anos. A mel é moi bo, pero que agora produzo menos. Agora o rendimento por colmea é moito menos. Cando empecé non había barroa. Estou falando dos anos 85 non había barroa. E daquela a colmea normal é que sacaras unha media de 30 kilos. Agora andamos polos 10, 15, pero a mi casa é mitad.
Lambelada da montaña. De onde sodes? Dos Ancares, de Cervantes. De Cervantes. Fai moito que fai mel. Pois estamos, é o terceiro ano que xa temos o registro sanitario, que temos o obrador, e, bueno, producimos mel o máis natural posible e queremos dar a que a todos os paladares se endulcen e lle guste a xente o noso mel e darnos a conocer, lógicamente, para cada ano ir mellorando. E temos aquí con queixo do cebreiro para que se deguste, para que a xente lle guste e nos compre mel, a ver se pouquinho a pouco vamos impulsando a montaña, que aquí na zona da montaña temos un sector primario bastante potente e hai que dar a verlo como con esta feira e con moito máis eventos que se fagan. Amadora. Eu son de un pueblo que se chama Torres das Nogais, vendendo os produtos que teño na casa. Pimentos de padrón, noces, castañas, fabas, chouritos da casa, queixo da casa, marmelo da casa e pan da casa. Querais pasar fame? Din, sí, de. Esto onde vai salir?